a xente que se inicia, a xente que empeza. Por norma general, todo o mundo sabe levantar os pés, por norma general. Pero cando empezamos en a serie de problemas, cando estamos cabeza abaixo, algúns temos medo. Vale? Entón, despois as mans non se doblan. Porque se doblan as mans, o chan, e xa estamos outra vez co tema da cabeza pegando no chan. De acordo? Non o sabes facer, non te preocupes. Entón, vamos a ir, practicamos ese salto. Vale? Entón, o que fago é isto. Rodo así, aí miro. Ves que fácil é? É moi fácil. Vale. Cando, outra... A ver, eu fago se queredes 1000 veces, pero eu vim aquí porque fixeres vos. Vale? Entonces, se eu abro as mans, se abro así as mans, doblanseme. Se as cerro, doblanseme. As mans teñen máis forza nesta posición. As dúas menos mañana, si é verdade. Vale? O segundo é levantar o cubo para arriba e as pernas. Porque se deixo atrás non vai. De acordo? Entonces, o terceiro, deixo-me rodar por encima. É que é prácticamente o pino puente. Sabedes o que é o pino puente? Sí. É prácticamente o pino puente. Cando salvamos un tempo, quítase todo o material e faise en carrera, como miraste na sección. É moito máis bonito, máis espectacular. Pero primeiro vamos co tema de seguridade. Entón, repito, 1, 2 e arriba. Vale? É moi fácil, é un pino puente. Utilizamos o midrán un poquinho como axuda. Venga, un primeiro e medio. Vamos a ir. Pues as mans aquí e fai unha fuerza no brazo, ¿no? Non teñes medo, home. Oye, mans. Salta ahora, ¿va? Salta. Estás feliz. Mira, o problema de Gerardo. Atendede. Gerardo. O problema de Gerardo é máis que nada polo tema do medo, ok? É polo tema de falta de conocimiento. Claro, é normal. O que te pasa a ti, o que le pasa a xente, normal. De acordo? Entonces, a xente que non ten medo é moi pouca xente esa. De acordo? Moi pouca. A cabeza ten que ir entre os brazos. Se a cabeza vai diante, Gerardo, estás en tu aí, entón non te sale. É imposible que así saia. A cabeza ten que ir dentro e por prevención tamén o que é a barriga pegada no peito. Así. ¿De acuerdo? Venga, lo siguiente. ¿Vale? Vamos a facer a siguiente cousa. Esto é un mini tram, sabes? O mini tram é un trampolín pequeniño. Vamos a axudar a facer esto. Entón vamos a levantar un poquinho o pé, porque vos tedes un mini tram perindo máis para baixo. En vez de ir para arriba, que dicían os dous, acordad? En vez de ir para arriba, saltar para baixo, eso é complicado. Hai que saltar cos pés para arriba, vale? A ver, vale, voy a ir. Salta. A ver. Mira, sei dos pés. Oiches? Son dos pés arriba e non te torcerás. Vamos. Vale, te doblas moito as manos, vale? Vai te pegar a cabeza e está. Estirar o brazo todo o que podas. Moi ben, moi ben, moi ben. Eso é. Mira,